Os páxaros que ao cantare ventan a morte son a coruxa, o corvo e o páxaro cabra, mas non son os únicos animais que a presenten. Conta a xente que cando os cans e outros animais da casa andan inquedos, a morte está perto. Tamén din que hai persoas que no día anterior a morrer alguén ven unha sombra que se lle aparece ao coitado que está piques de falecer. Estas persoas nada poden facer para disuadir a morte, mas son conscientes de que o futuro difundo vense despedir. Tamén hai quen fala de persoas que son capaces de saber a través de algúns sinais que só eles perciben quen vai morrer, e outros, sen coñecer a identidade, saben o sexo da persoa a quen vai levar a morte. Tamén hai quen fala de persoas que poden estar en dous lugares ao mesmo tempo, ou daquelas que, cando soñan co pasamento de alguén, saben que teñen que ir o máis rápido posible onde esa persoa para lle dicir: esta noite soñei que habías morrer, e así evitar que a morte aconteza e prolongarlle a vida.